Un día de verán, coma outro calquera, estaban Xoana e Antón camiñando pola praia. Mentres paseaban, deronse conta de que na area había unha botella de plástico que chegara á praia arrastrada pola marea. Como son moi cuidadosos e saben que non se pode tirar liso, decidiron achegarse a ela para poder collela e tirala ao colector. Pero a medida que se ian achegando e mirando a botella con máis claridade, puideron observar que dentro dese plástico había un peixiño atrapado. Estaban moi tristes e asustados, porque sabían que ese pequeno peixe podía acabar morrendo se non o salvaban. Como non querían que iso pasara, decidiron leválo para casa o máis rápido posible. Cando chegaron a casa, entraron correndo en busca dun bote de cristal para poder meter o peixiño. A nai, que estaba no salón, asustouse mirando que os nenos entraban tan apurados na casa, xa que pensaba que lles pasara algo. A nai, preocupada, preguntoulles que lles pasaba, porque estaban así. Os nenos, que non sabían como contarlle a nai que ian ter unha nova mascota, estaban nerviosos. Os nenos contáronlle como atoparon o peixe. A nai comprendeu a situación e lles dixo que iría axudar a sacar o peixe da botella, pero coa condición de que logo o liberasen no mar, xa que el sería máis feliz aí e podería volver coa súa familia. Finalmente, foron todos á praia para liberar o peixiño.